O deputado encargado da área de mobilidade presentou esta mañá o contido do Plan Camiña Escola que lanzan dende a Deputación Provincial, un plan dirixido ás nenas e nenos que teñen que utilizar as estradas provinciais para chegar ao seu centro educativo. Nos consideramos que polas estradas provinciais existen usuarios que existen e deben existir cada vez máis usuarios que non sexan os vehículos, non? Que son as persoas e, nomeadamente, os nenos e as nenas. Nese sentido, todos somos conscientes de que existe unha problemática nos últimos 20 e 30 anos de que, así como fai 20 ou 30 anos todos íamos á escola a pé, e sós, hoxe en día, pois, o que se produce na porta dos colexios se produce unha cantidade de situacións de inseguranza viaria. Con este plan sobre a mesa, a Deputación subvencionará o 75%, cun máximo de 25.000 euros por concello, do proxecto de redacción de Camiña Escola. Ese proxecto, moi importante, vai ter unha parte de proxecto socioeducativo e outra parte de proxecto técnico. O proxecto socioeducativo é todo o traballo que teñen que facer coa comunidade escolar, dirección dos coles, nenos e nenas, pais e nais, que é fundamental para que eso teña éxito. E despois concluirá cun proxecto técnico no que explicará un pouco as medidas técnicas que hai que facer na estrada provincial para dotar de máis seguranza viaria e, polo tanto, facilitar que os nenos e as nenas poidan ir á escola e que os pais e as nais, que son os que teñen máis medo a que os nenos e as nenas vayan á escola camiñando esos, pois poidan animarse a facelo, non? Como criterio para formar parte desta iniciativa, o Concello debe formar parte, a súa vez, da rede de cidades de amigos das nenas e dos nenos. E o centro educativo ten que estar na estrada provincial ou ben nun ámbito de actuación de 200 metros, porque é certo que pode haber centros educativos que non estén na mesma estrada provincial, pero os nenos, para poder ir camiñando a ese centro educativo, teñen que usar a estrada provincial. Entón, a nós o que nos preocupa é o que podamos facer nas estradas provinciais para facilitar que se desenvolvan eses proxectos de camiños escolares. A hora de presentar esta solicitude, o Concello deberá de presentar tamén unha autorización do Consello Escolar e do Centro Educativo, xa que, como dixo esta mañá Uxío Benítez, un camiño destas características non tería sentido sen o apoio da comunidade escolar.